Disperso 1 a base rebelde, disperso 1 a base rebelde. Aquí base rebelde, diga. Acabamos de lanzar un torpedo informativo. Informamos de que o Concello de Ourense suspendeu toda a actividade cultural coa excusa da COVID. Mentres no resto dos concellos de Galicia e do Estado español sí que se fan cousas culturais, aquí pasamos de todo. Solicitamos confirmación de branco, por favor, solicitamos confirmación de branco. Parece que a xente se enterou, pero pasan de todo. Corcholis. A verse informando de que o alcalde pide ao Partido Popular que volva ao goberno a cambio de moitas cousas, como que a Xunta transfira a titularidade das vías públicas perfectamente arranxadas ou a creación dun consorcio coa Xunta con moita pasta para rehabilitar solares e edificios do casco vello, ou un convenio para crear un centro de inteligencia artificial, ou un convenio para un parque acuático termal. O Partido Popular exixe o apoio decidido á cultura e aos servizos sociais, así como a dignificación da vida pública de Ourense e o bo trato ao funcionariado e os medios de comunicación, entre outras persoas. Segundo os escáneres de largo alcance, a xente parecelle bárbaro. Ademais, o PP volverá ao goberno municipal, aínda que non se cumpra ningunha das condicións mutuas, por non sei que movida da Deputación de Ourense. Cachis, que non decaia o ánimo. Acabamos de informar dunha delirante campaña do alcalde de Ourense nas súas redes sociais. A conta das liñas de autobús con tropecentos cambios de opinión e mapas pintados con rotuladores de cores. Non se observa ningunha reacción. Vexo aquí algo da Panorama. Agora informamos de que vai pechar o Museo Municipal de Ourense. Vanse cargar a Universidade Popular, as termas siguen pechadas e cando as abran, se as abren, serán privatizadas. Repito, privatizadas. Nada, o electorado parece inmune. Pasemos á artillería pesada. Informamos de que o alcalde berra como un energúmeno nos plenos municipais, insulta a oposición, expulsa os do pleno, nos medios de comunicación do Estado rinse del, ridiculízano, repito, ridiculízano. Ourense dá vergoña allea. Parece ser que a xente concorda co alcalde con eso de que a mala publicidade tamén é publicidade, así que... Empurra unha sindicalista diante das cámaras. Nada, de que foi el que sufriu unha agresión acústica e a xente faille moita graza. Faise pública unha multa de tráfico do coche oficial que usa o alcalde fora de Ourense nunha fin de semana. Espera, son 2 multas de tráfico. Repito, 2 multas de tráfico. Nada. Informamos de que o alcalde emprega recursos do Concello para a súa cadea de televisión e de que toda a pasta que recibe o seu partido acaba nesa empresa que por casualidades da vida non ten empregados. Os díscolos acúsano de que os cartos son para él. A xustiza, igual que a cidadanía, pasa de todo. De feito, unha desas causas foi medio instruída por un xuiz que é marido dunha muller que foi 2 veces persoal de confianza do alcalde. Mira ti que casualidade. Seguimos. Faise pública unha grabación na que intenta convencer a uns traballadores eventuais do Concello para que digan que eran eles quenes conducían o coche, pero pasan. Nada. Faise público que finalmente identificaron como conductor a un examigo político co que acabou bastante mal. Nada. Corrixo. Os sensores indican que ese amigo volverá a ser amigo do alcalde, aínda que non parece moi claro que o alcalde poida ter amigos. O que sí, será concelleiro e deputado provincial do partido do alcalde. Unha pasta en dietas, vamos. Xa está, teño a noticia definitiva. Unha bomba nuclear. Publícanse uns audios nos que presume de manexar cartos en negro. E di cousas como nos van a meter en Chirona ou hai que dar el palo a lo grande. Tamén fala dun asesor o que chama el conseguidor. Base? Non parece que pase nada. E máis, os sensores de largo alcance parecen indicar que o partido do alcalde converterase en primeira forza política e gañará as eleccións con 18.000 votos. Voto arriba, voto abaixo. Parece ser que hai xente que di que rouba, como todos os políticos, pero polo menos fai cousas. Que cousas? Trae moitas orquestras e converteu Ourense nun gran botellón. Só iso? Non. Ademais tamén fai ramplas e escaleiras mecánicas. E a oposición? A oposición está enfadadísima. Di que é un escándalo, que Ourense esmorece e... fatal todo. Mira ti que cousas. Que pasa? Que foi iso? Disperso Perdo control, base, perdo control, repito, perdo control. Disperso 1. Mayday! Disperso 1. ¡No!
que lástima. Estaban a flor da vida. Non somos nada. En fin.